Efectivamente, sempre notar esa actualidade, como non, porque a actualidade aquí, agora, en esta sala, e a presentación da 55 edición do Feira do Viño do Ribeiro, feira declarada Festa de Interés Turística de Galicia. E en primer lugar, e antes de presentarlle incluso os que me acompañan, pero bueno, primeiro vamos a presentar que nos acompaña, como non, a flamante concelleira do Concello de Ribadavia, concelleira de Educación, de Cultura, de Medio Ambiente, e o presidente do Consello Regulador do Ribeiro, dúas persoas que tiñen moito que ver con esta feira, como non, porque vai estar ubicado na Alameda de Ribadavia, e porque outro é presidente do Consello Regulador, non? Por lo tanto, en primeiro lugar vamos a presentar un vídeo porque se di, nunca mellor dito, que unha imaxe vale máis que as palabras que poida dicir. Bom día, moitas gracias pola vosa asistencia hoxe. A xulgar por o caudal de medios que temos, hai unha cousa onde evidentemente nunca nos trabocamos e que o Ribeiro sigue estando de moda, o Ribeiro move, e iso é unha cousa que nos congratula. Neste caso, para o evento que nos ocupa hoxe, en colaboración sempre co Concello de Ribadavia, que leva máis un papel un pouco máis no peso organizativo. Nada, primeiramente, gracias a todos por estar aquí, gracias a Rosana por asistir ao acto e a Diputación por apoiarnos. Como ben decíades vos, bueno, o problema de pechar os actos é que sodes repetirse cousas, non? Son 55 anos de tradición e de viño, e, por suposto, o Ribeiro é o motor económico da comarca, non se pode olvidar. Entonces, bueno, seguimos apostando por valores, non? Os valores que funcionan e que levamos apostando anos por eles, como son os cookings, as catas, os millores de recoñecido prestixio e cociñeiros que sempre apostamos por grupos Michelin, grupos Nove, non? Que teñan esa estrela, ese potencial para dar e maridar os viños e facelos ainda máis e con máis peso, máis importantes, pois parecenos unha boa aposta.